Moitas veces hai cousas que xurden de onde menos esperamos ou cando menos contamos. Neste caso, Raquel Pico, unha licenciada en xornalismo, comezou a investigar arredor da moda en Galicia e do Liño sobre os anos 20, ca idea de facer unha reportaxe, un estudo, que ao final non tivo nada que ver, porque a conta desa investigación acabou facendo este libro, Noticias da modernidade, a muller moderna na prensa galega dos anos 20. E descubriu como esa muller galega dos anos 20, a pesar de todas as cousas daquela, pois, digamos, o corte de pelo, ou as saias, ou esas modernidades, digamos, quedou como sumerxida durante moitos anos, sin que soubésemos realmente como foron aqueles anos para esas mulleres e como foron eses cambios. E Raquel Pico, pois, a través desas noticias, danos un pouco conta de como foi.